Dun día para outro, a nosa vida mudou. Tivemos que deixar de camiñar polo casco vello, polas beiras do Mendo e do Mandeo. Tivemos que deixar de cruzar as pontes. Tivemos que deixar de vernos, de abrazarnos, de mercar na feira ou no mercado, de tomarlle unha nos nosos sitios favoritos coa nosa xente de sempre. En definitiva, tivemos que deixar de estar tan cerca. Betanzos somos nós, os betanceiros. Unha parte da veciñanza quedamos na casa para frear o contaxio, pero non tería sido posible sen esa outra parte que non deixou de traballar para todas e todos nós. Esas persoas da nosa cidade que seguían sumando para que as nosas vidas non parasen. Xamais pronunciaremos as suficientes veces a palabra grazas para devolvervos o que fixestes por nós. Coa vosa implicación, prestando asistencia ali onde fixo falta, cuidando dos nosos maiores e alegrando aos máis cativos este tempo de confinamento, impedindo que nos sentiramos sós, dándonos tranquilidade, porque nos sabíamos en boas mans, e confianza en que estaríades aí día a día para que non nos faltase de nada. Os vosos cuidados foron sanadores ata cando non nos tocaban a nós, porque sabíamos que estabades aí se algo pasaba. Contamos coa vosa protección, dándonos seguridade. E se cada día ás 8 saíamos as nosas ventanas a aplaudirvos, agora toca dicilo de novo alto e forte. Grazas. Grazas unha e mil veces a todas as persoas que seguichedes sumando horas de entrega para que nos puidésemos restar horas ao noso confinamento. Grazas por estar ao noso carón, sempre cun sorriso, nos momentos nos que nos faltaba o alento e as forzas esvaecíanse. Grazas por preservar Betanzos como a un lugar seguro, amable e solidario. Mentres nos mantivemos lonxe, vos estivestes cerca. Así que, grazas polos vosos folgos e por axudarnos a poder volver estar tan cerca.